Isto é Galego, unha produción de Quack FM de libre distribución realizada baixo a licenza Creative Commons. Como? Creative Commons. Ah, iso. Benvidos e benvidas a Infiltrados, onde descubrimos esas palabriñas que soan parecido en castelán e galego, pero que na realidade teñen significados ben distintos. O noso infiltrado de hoxe é almorzo. Moita xente pensa que almorzo en galego e almuerzo en castelán son a mesma cousa, pero a verdade é que non é así. O almorzo galego é a primeira comida do día, a que os médicos din que é a máis importante e a que os funcionarios teñen a manía de repetir varias veces ao longo da mañá. Pero sabede que ese segundo almorzo da media mañá, sen ánimo de insultar a ninguén, chámase parva. E tras unha longa mañá de estudo ou de traballo, parva incluída, chega a hora de xantar, que os castelán falantes denominan almuerzo ou comida. Pode ser un xantar copioso, como o da fin de semana na casa da avoa, ou un xantar liseiro, como o que fai a xente que ten moita presa por volver a traballar ou estudar pola tarde. Ata aquí, un novo capítulo de Infiltrados. E lembrade, tralo almorzo, non se sades parvos, aproveitade o descanso e tomade a parva para non ter tanta fame á hora de xantar. Galegotrón. As microclases de hipergaleguización de Isto é Galego. Primero me pregunto, ¿cómo? Pregúntome primeiro, ¿cómo? Y luego, ¿por qué? É logo, é logo. Entonces, ¿qué ocurre con el logo? Logo, é logo, logo. Más tarde, el lobo se comió rápidamente el logo, ¿acaso no? Logo, lobo, logo, papo, logo, é logo. Hasta la próxima. Uf, deica logo. Galegotrón, segue os nosos consellos e a xente pensará que estás a falar coa boca chea. A outra historia de Galicia. O primeiro romano que pisa Galaecia. Había unha vez un romano perdido nunha terra chamada Hispania. No século I despois de Cristo, o noso amigo romano, Pepitus, cabalgaba en riba do seu cabalo, maldicindo o seu xefe por mandalo por tan extrañas terras, e prometéndose a sí mesmo que os tempos de becario tiñan que rematar pronto. Malditus, algún día serei eu o xefe. Pero foi nese mesmo momento, no lindeiro da terra que coñecía, polo noroeste do que crían conquistado, onde atopou unha persoa descoñecida, o pé do seu castro, das súas pedras, que non tiñan nada que ver con nada que coñecera anteriormente. Miráronse o un ao outro, estudáronse. Pepitus baixou do seu cabalo dun chimpo e achegouse ao descoñecido, de apariencia celta e mirada ruda. Ningún dos dous dixo nada, ata que o extraño alzou a voz. Na súa primitiva lingua dixo o seguinte: Logo ti, de quen ves sendo? Pepitus, sorprendido sen entender nin papa, faloulle nun latín diáfano e claro, convencido de que o descoñecido comprendería todas e cada unha das palabras que lle diría. Son Pepitus, o xefe máximus do Imperio Romanus. E todo isto que ve, perténceme. O descoñecido fitouno de arriba abaixo, tocou as barbas e levantou os hombros. O que, oh? Pepitus, extrañado sabendo que a cousa non ia sair ben, subiu no seu cabalo e arreou como folla que leva o vento. Agarre aí, veño agora. Tirou das bridas, espoleou o animal e fregou as mans, pensando no ascenso que recibiría cando dese a boa nova ao imperio dun terreo aínda sen colonizar. Sí, ese ascensus vai ser meu. Aí cando yo conta a miña nai que quería que me metese a carpinteiros. Entrementres, o noso descoñecido observaba o dende o lonxe e murmuraba entre dentes. Xente de fora, que extraña é.
Aquí comeza a nosa historia, no século I después de Cristo, nunha terra chamada Galaecia. Agora chegamos a Isto como era, unha das seccións máis pedagóxicas do Isto é Galego. Hoxe imos comentar un erro que moitos de nós cometemos ao falar en galego, o emprego da preposición a en perífrase ir máis infinitivo. Ola, onde vas tan rápido? Vou a comer unha morea de xeado. Non sei se é de todo correcto o que acabo de dicir. Tes razón, hai un erro, a ver se o atopas. Claro que cometín un erro. Non vou a comer tanto xeado. Cunha ou dúas boliñas vou servida, que xa pronto é a hora de cear. Non, non, ese non é o erro. Tes razón que xa é case a hora de cear. Pero referíame ao emprego da preposición a na perífrase vou comer. Tes razón, ese a sobra. O que debería ter dito é vou comer unha morea de xeado. Moi ben, un erro máis corrixido por Isto é Galego. E agora xa podo comer o xeado que queira. E iso xa é cousa túa. Se algún día facemos un Isto é boa alimentación, poida que teñamos que discutilo. Benvidas a Adiviña, a sección de vocabulario de Isto é Galego. E que en Isto é Galego consideramos que a mellor maneira de aprender é xogando. Pois, amiguiños e amiguiñas, imos xogar, a ver se sodes capaces de atopar a palabra secreta. A palabra refírese a un animaliño cuxa femia ten forma de verme. Pero non vos dea noxo, meus. Este animaliño é moi fermoso de ver, sobre todo de noite. Este animaliño é moi amigo dos grilos, e adoitan ir de noite de troula. Se fose persoa, sería un habitual das nosas festas nocturnas galegas. Como andades, rapazada? Xa os sabedes? Femia en forma de verme. Gústalles a ir de noite cos grilos. Dareivos unha pista, non é león. Aínda que creo que os cativos poden darvos unha pista mellor camiña. Que si, sí, Froilán, que che digo que era así. Que non, Xoan, que che digo que non puideches ver lanternas voar. Digo che que si sí, que as vin. Había luces por todo o bosque. Entroume o medo e cheguei correndo para avisar a miña nai. ¡Ah, pero hai unha explicación para todo isto! ¡Ai, sí! ¿E calé? ¿Eran extraterrestres, entón? ¡Non! Somos animais os que se refire a palabra secreta de hoxe. ¡Ah, son leóns, entón! ¡Pero ti non te escura, Xoan! ¿Acaso non escoitaches a presentación? ¡Hai un minutiño de nada! ¡Ai, é verdade! ¡Que cabeza a miña! O animal co que se asustou Xoan tampouco é o morcego. Anque entre ti e máis eu, se de noite me atopo cun feixe de morcegos no bosque, saio dai a fume de carozo col xabarín. O animal ao que nos referimos é un insecto da orde dos coleópteros, do que a femia se asemella a un verme por carecer de ás e élitros e por ter o abdome de forma alongada formada por anéis que emite luz na escuridade. Algúns sinónimos que vos podo indicar son lucecú e pella. Isto está máis claro que a auga do río Miño. Aínda así, recitaremos unha poesía de Cazuza Vaga para terminar de solucionar o enigma de hoxe. Os jovens saem de noite para fugir da gaiola de suas casas e ganhar asas. Os jovens apenas sonham de dia, perdem a sua poesia. Eu só quero brilhar como um vagalume que ilumina com o seu olhar. Música.
palabra a que nos referíamos é vagalume. Palabra moi fermosa da nosa lingua galega que se refire ao animal que diz que brilla co cu. Deica! Chámome Rebeca Máquina e ando á procura dunha perigosa sociedade secreta que pervirte a mente das persoas dende a alta idade media, os contadores de historias. Fomentan perigosos valores como a imaxinación e o coñecemento, empregando para elo a ferramenta da lectura. Os poderes remotos elixíronme para atopalos, identificar a súa obra e destruíla. Estas son as miñas aventuras. O expediente Esquelete. As miñas primeiras pescudas leváronme a Rianxo. Alí nacera un home peculiar. Un tipo con nome composto o que se lle daba ben falar. O debuxo, a política, o humor, a literatura. Síntomas claros da presenza dun importante contador de historias de primeira clase. Cando cheguei ao pobo, o seu busto saudoume. Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, 1886-1950. Preocupeime de inmediato. Xa morrera, co que a súa eliminación física era imposible. Acheguei-me a unha librería para pedir unha obra súa, a que fose, e os meus peores presaxios fixéronse realidade. Puxéronme nas mans un texto chamado Un ollo de vidro. Nel se conta a historia dun esquelete que esperta no cemiterio e se decata de que o seu ollo de cristal, co que non podía ver cando estaba vivo, permítelle facelo no mundo dos mortos. Dende este punto de partida, a historia desenvólvese nun mundo cheo de imaxinación e realismo máxico. Conclusión do expediente. Imposible eliminar a obra deste autor, demasiado enraizada na cultura local. Non hai zombies nin subproductos da cultura pop. Recomendo abandonar este caso, xa que non hai nada que facer. Este contador de historias gañounos a partida. Expediente arquivado. Ata aquí este novo capítulo de Isto é Galego. No próximo, máis e mellor. Bueno, se cadra. Como que se cadra? Se cadra, se cadra. Sempre din os galegos que somos indecisos, que non nos decidimos. Home, se cadra. É que depende. É de que vai depender? Pois, é porque dices que...